Pois novamente, porque este tema foi debatido onte xa. Efectivamente, a crua realidade social supera a ficción política do goberno. E as necesidades graves, como a que estaba a debatir, fai un intre nesta tribuna a nivel social, a nivel económico, que as propias medidas de axuste, de austericidio que este goberno puso en práctica causaron. Non? Estas necesidades non están sendo atendidas e ese é o resultado o vemos na pobreza infantil e na fame que pasan nenos e nenas do noso país. E cando se fai, faise en modo parche e faise tarde. Non están sendo atendidas en moitos casos. Milleiros de persoas sitúanse no conxunto do Estado e no noso país no lineal da pobreza ou por debaixo do lineal da pobreza. 120.000 persoas en risco de pobreza extrema. E só un 10% desas persoas, como se teñen lembrado os meus compañeiros e compañeiras, están a ser atendidas pola RISGA, pola Renda de Integración Social. Que, dende logo, non é, o levamos repetido aquí máis veces, o noso modelo e está lonxe de servir para resolver ningún problema. Como moito, é un parche, axuda a sobrevivir, nada máis. O noso modelo, e así o defendemos desde que estamos nesta Cámara, durante o debate do Estado da Nación, nos orzamentos e tamén no debate desa inservible Lei de Inclusión. O noso modelo é unha renda básica das iguais, para as persoas polo feito de ser persoas e, obviamente, cunha contía que non é a contía miserenta da RISGA. Así o seguiremos a defender, a traballar nesta proposta e, por suposto, apoiaremos tamén esa iniciativa legislativa popular en marcha que dá soporte a esta idea e pola que moita xente está a traballar xa nas rúas galegas. Desde aquí, doulle os parabéns tamén polo seu traballo. Pero, mentres tanto, a xente ten que comer e comen cada día, fíxense vostedes, e precisan acender a luz, e precisan enchufar a neveira e precisan enchufar un radiador no inverno, cousa que, como xa sabemos, cos datos últimos deste último ano, moitos e moitas xa non se poden permitir, como denunciou tamén onte o Valedor do Pobo aquí, porque a pobreza enerxética non para de mergar. Así que, mentres tanto, acadamos outros modelos mellores, a xente ten dereito a acceder ás axudas que hai. Repito, son insuficientes e baseadas na caridade e non nos dereitos das persoas. O problema é que, nin co modelo que hai, francamente discreto, a xente está podendo acceder ás axudas de emerxencia e subsistencia con normalidade. A pesar da publicidade do goberno que di que aumentou as contías da RISGA, isto non se está a traducir en maior efectividade. Primeiro, porque, como xa denunciamos nesta sede, a partida da que saen eses incrementos orzamentarios é unha partida da axuda de emerxencias e de servizos sociais. E, polo tanto, é como se di popularmente, desvestimos un santo para vestir outro. Co cal ese aumento é un argumento falaz. Pero é que, ademais, sexa como for, ese aumento exista, non, é claramente insuficiente. Porque, como xa temos dito, fai apenas un mes, somente foron atendidas aproximadamente o 10% das solicitudes de RISGA que había hasta ese momento no noso país. Estamos a xuño, por moita presa que se poida dar os servizos da Xunta de Galicia, todo indica que van a quedar moitas peticións sen atender. Unha situación que se leva perpetuando anos, como refire moita xente que a ten solicitada e agarda meses, e como reflite tamén o propio informe do Valedor do Pobo. Hai xente agardando moitos meses, de cada 9 meses ou máis, para seren atendidas e atendidos. E iso é intolerable, é insoportable. E ao fin, tivo que recoñecer incluso en sede parlamentar a propia conselleira. Insoportable, porque unha das persoas, perdón, porque unha persoa que cando solicita a RISGA, faino porque necesita, igual que as axudas de emerxencia, e non pode, obviamente, agardar 9 meses para comer, iso é obvio, ou para pagar a casa, porque estaría antes desafiuzada. Pero, ademais, intolerable porque incumple a lei, porque os prazos, debatímolo tamén onte, non se están a cumplir. E non vale botarlle a culpa só os concellos. Aquí hai retrasos por todas partes. Por parte dos concellos e tamén por parte da Xunta. É evidente que en moitos concellos a situación pode e debe mellorar moito. Pero tamén existe unha dificultade engadida por ampliar o persoal que resolva eses expedientes gracias ás reformas do PP e á Lei de Estabilidade. Así a todo, tampouco a Xunta de Galicia está a darse moita presa. Os expedientes acumúlanse en troques de xilizarse.
De ahí agarse onte a voceira do PP de que nos últimos anos as solicitudes da Risga multiplicaranse exponencialmente e que os servizos estaban saturados. Claro, é certo que se multiplicaron, derivado da difícil situación económica que están a pasar a maioría das galegas e galegos. Entre 1000 familias galegas xa non traballan ninguén. Un de cada 4 nenas, nenos e nenas, temos de debatilo agora mesmo, é pobre. E como se dixire isto? Como non van solicitar as axudas sociais se non teñen nin para vivir? Pero é que esta situación, señorías, non caíu do ceo. Esta situación é responsabilidade súa. Primeiro, por crear a burbulla, logo pinchala, por permitir o endebedamento, por fomentalo, por destruir emprego, por facilitar os despedimentos, por esa infame reforma laboral súa, que rebaixa as condicións laborais, os salarios, facendo que a xente viva peor e tamén facilitando os despedimentos. Ou é que a pobreza é desxeneración espontánea, señores do Partido Popular? É responsabilidade súa fomentar tamén o traballo liso. Falábamos onte que moitas persoas pobres do noso país son persoas cun emprego, debido á precariedade tamén dos mesmos e os baixos salarios. É un colectivo, daba tamén 11 datos precisamente dun estudo onde indicaba que o 23% das persoas non lineal da pobreza son persoas con traballo, pero que estamos a falar de salarios paupérrimos. É responsabilidade tamén súa por permitir que empresas con beneficios despidan, por permitir que as grandes fortunas continúen evadindo impostos, por facer un enorme ere na función pública a reducir drásticamente os nosos servizos públicos, por estrangular os sectores primarios e por primar o pago da deuda odiosa antes que facer o investimento social. Polo tanto, menos laios, menos queixas de que se incrementen as peticións de Risga, porque iso é o máis lóxico nunha crise dentro do modelo capitalista. Pero miren, é que os prazos tamén se están incumplindo, coa nova lei de inclusión. Incúmplense o artigo 37 que di no seu punto 3º que se entenden estimadas as solicitudes non notificadas no prazo de 2 meses dende a entrada da solicitude, o silencio administrativo. E nós, o que pretendemos hoxe aquí con esta proposición non de lei, non é máis que superar o silencio administrativo de maneira positiva para as persoas demandantes. Non só de Risga, senón de axudas de emerxencia. Non se pode estar agardando máis de 3 meses. E ademais, date traslado tamén aquí o solicitado polo Valedor do Pobo no seu informe que expuso nesta mesma tribuna onte. A Administración non pode mirar cara a outro lado cando ela mesma non cumpre coa propia legalidade. Así que, mentre o Goberno resolve ou non resolve, hai que concederle de maneira provisoria as axudas ás persoas que o necesitan. A burocracia non pode prevalecer sobre a fame. Señorías, hoxe non debatemos trámites burocráticos, non debatemos da complementación de documentación, debatemos sobre dereitos humanos, sobre vivir ou morrer, sobre comer ou non e sobre vivir na rúa ou non. Debatemos de miseria, debatemos sobre realidade e debatemos por que é de xustiza ter cubertas as mínimas necesidades básicas para a vida. É de dereitos humanos e os dereitos humanos non entenden de burocracia. Máis nada por agora.